Ben, ahora sí, boas noites. Comezamos este directo Eurovisivo. Hai moito tempo que non pasaba por aquí tamén, entonces, pois nada, pois moitas gracias por estar, moitas gracias por esta benvida, que non me estades a dar aínda, pero sei que me botaste desde menos, porque eu tamén vos botei a vos de menos. Bueno, a ver, esta semana está cargadiña de noticias, está cargadiña de conspiracións, está cargadiña bueno, de todo. Prácticamente estamos como a iniciar un vórtex de acontecementos que anuncian a apocalipse. Ou iso parece, segundo as redes sociais, porque parece que de repente Europa é a pura decadencia, Eurovisión é o máximo expoñente da súa pura decadencia. Creo que todo o mundo ten moita mala memoria duns anos para outros, todo hai que dicilo. Non sei, todo mal. Encima, bueno, xa pasou Eurovisión, foi o sábado pasado, pero ainda seguimos tendo como coletazos e ramalazos de noticias, sobre todo se Carlos III de Inglaterra decide publicitar un retrato que é bastante raro, non? E nada, iso súmase, non, a todas as teorías conspiranoicas e conspiradoras que puidemos ler sobre Eurovisión durante estos días. Entonces, antes de meternos a analizar iso, que a verdade é moitísimo material e non me metín en profundidade, habería que lembrarlle á xente que é Eurovisión. Porque parece que o temos un pouquiño esquecido. Estou esperando, mentras ides chegando, porque nesta canle, como en Eurovisión, eso tamén vos lo explicarei, hai unhos Big Five, non? Entón, os meus Big Five, algúns chegan en punto e outros xa me avisaron que iban chegar un pouquiño tarde, entón tampouco quero deixalos eu sen a información interesante, non? A información previa. Se eso, despois volvemos meter a introducción de Carpenter, o Te Deum, co que a UER abre todas as emisións a nivel europeo. De feito, antes xa está, eu chamolle EBU, normalmente, a asociación que leva a cabo o concurso de Eurovisión. Pero xa me reñiu por aí René, que dice que non, que non hai que dicilo en inglés, hai que dicilo en francés, que eles teñen a sede en Xenebra. Entonces, pois sí, é a UER, non? A Unión Europea de Radiodifusión. A iso imos. Non sei se está René xa polo chat, pode saudar se estás por aí, non? Porque é un dos meus asesores, estive facendo de asesor, é outro dos Big Five desta canle, entonces, claro, debemoslle un saúdo respetuoso a don René, guionista, colaborador deste programa en canto a temas eurovisivos. Por suposto, podedes mandarme links de noticias relacionadas, podedes facer preguntas que intentaremos solucionar aquí en directo e, por suposto, non agardedes de min hoxe que sexa unha señora científica e obxectiva, porque nesta casa Eurovisión é sagrada. É tan sagrada como o fútbol. Entón, se ao fútbol lle permitimos certas cousas, a Eurovisión tamén lle hai que permitir. Eu este ano estive moi preocupada porque a Unión Europea sabedes que prohibiu a brillantina sintética. Entón, dixen, o que vai ser do Festival de Eurovisión sen brillantina. E houve precisamente unha das concursantes dunha das semifinais, xa non me lembro moi ben quen foi, se trataba chorros de brillantina, debía ser o último stock que quedaba e había que desfacerse dela, soltaba chorros de brillantina polas mans, digo, ala, mira,
non me quedei sin brillantina este ano, porque se algo é Eurovisión é o Festival do Brilli Brilli, pero deso xa falaremos un pouquiño máis tarde. Boas noites, Cristina Gazafello. Non sei se acabas de chegar ou me estabas escoitando, podedes mandar noticias polo chat, podedes mandar noticias relacionadas con Eurovisión e teorías conspiranoicas. Hoxe imos falar só diso, que está un mundo moi raro. No mundo, cando se abren vórtex de irracionalidade, cópano todo. Despois, a mellor, en canto se pecha o vórtex, pasamos unhas semanas tranquilas. Pero despois, cando se volve a abrir, iso faise complicado, non? Ben, estou ben. Ti que tal? Estamos por aquí agardando que vaya chegando un pouco máis de xente, porque eu, como decía, teño os Big Five da Cangle, entonces non quero que se perdan o máis importante. Pásame un ratiño mentres me arreglo para sair. Mira, esta muller xa empeza os xoves de salida. Que vos parece? Bueno, mentras tanto, eu quería comezar este directo explicando non que é Eurovisión, senón que non é Eurovisión. E podedesme axudar polo chat. No? Eurovisión non é a Unión Europea. Eurovisión, aínda que vos sorprenda, tampouco é unha cumbre diplomática na que os países van a arreglar os males do mundo. Non, porque hai xente que pensa que sí. Pois non, tampouco é. Eurovisión tampouco é o novo Vaticano. É dicir, ese sitio adalid dos valores contemporáneos. Inténtao, pero non o é. Que máis cousas non é Eurovisión? Bueno, Eurovisión non é a Champions League, pero pareceselle moito. Todo hai que decir. Eurovisión tampouco é unha entidade política. Aínda que ás veces roce con iso, non o é. Eurovisión tampouco é un festival de embaixadas dos países, aínda que o poida parecer. Non o é. Que máis cousas poderíamos decir que non é Eurovisión, pero que a xente pensa que sí? Porque que de verdade, a xente pensa que Eurovisión, aí unha vez ao ano, en Eurovisión vanse solucionar todos os males do mundo. Parece que é como un exorcismo, non? Este ano que tanto falamos de rituais satánicos, estou bastante sorprendida de que ninguén mencionou a presencia de simboloxía masónica. Todos os anos hai alguén que sae dicindo que hai algo de masóns. Este ano non o vin por aí, porque estaban todos moito máis preocupados co pequeno satanic panic que se desatou, que tampouco foi tan pequeno, como veremos. Pois outras cousas que non son Eurovisión. Que poderíamos decir? Creo que xa dixen todo o máis importante que non é. Eurovisión tampouco é un show familiar e nunca o foi. Bueno, igual moito nos seus inicios, pero hoxe en día xa ten pouco de show familiar. Xa porque xa chega a unhas horas que hai que mandar aos nenos para a cama. Eurovisión tampouco é o festival da música indie, porque parece que todo o mundo, o sea, todo o mundo non, a maior parte das críticas que se lle fan a Eurovisión é que a súa música é moi mainstream e de pouca calidade. Bueno, calidade podemos discutilo porque hai de todo, pero claro que é mainstream. Claro que é mainstream porque estamos intentando facer cancións que lle guste a toda Europa. Eu non vin Eurovisión, levo 2 anos sin velo. Pero por algunha razón non puideches ou é unha decisión de deixo de ver en plan, bueno, xa sabes, certo boicot ou certa cousa, ou deixou de gustarche ou non puideches? Hai algunha razón?
Isto vou volver a repetilo cando vayamos pechar directo. Entonces, xa poido entrar en que é Eurovisión, porque parece que nos esquece que é Eurovisión. Eurovisión é un concurso de música que a UER, Unión Europea de Radiodifusión, coas súas siglas en inglés EBU, Unión Europea de Broadcasters, convoca dende 1950. Eurovisión só é iso, e os participantes de Eurovisión son todos os países considerados membros activos desta Unión de Radiodifusión Europea. E os membros activos desta asociación son países que non teñen por que formar parte do continente europeo. De feito, temos Exipto, temos Libia, temos Marrocos e temos Israel como membros da EBU, da UER, da Unión Europea de Radiodifusión, que non ten nada que ver coa Unión Europea. Isto é unha asociación de televisións dos países europeos. De feito, estou vos dicindo, creouse en 1950. Vale, leo agora, Cris. Creouse en 1950. Naquela época había unha Europa dividida en Oriente e Este. Non? E os países do leste tiñan a súa outra unión de radiodifusión que se chamaba Organización Internacional de Radio e Televisión, era o seu equivalente, e tiñan un concurso nos anos 70 que se chamaba Intervisión. Lamentablemente non hai documentos gráficos sobre Intervisión, pero debeu estar moi interesante. Vale, Cristina Zafello que di, na casa tamén nos últimos anos con un grupo de amigos éramos moi fans, pero de imprimir tabuas cos participantes, decorar, cociñar platos do lugar onde se celebra para picar, e farteime. Pareceme rancio, misóxino e hipócrita. Sí, esa é das cousas das que se acusa, pero como hai tantas cousas rancias e hipócritas no mundo, pois, bueno, unha máis se te divirte, porque sobre todo é iso. Para min, xa non é Eurovisión ou a calidade, senón que era iso de invitar amigos ou facer cea, ou pois Reneo que o día de Eurovisión e nas semifinales pois facemos aí unha cena de picoteo e poñémonos cos papeles diante e a nosa Champions. E a Champions tamén se está manipulada, tamén é hipócrita, tamén, bueno, de misóxino, bueno, fútbol, hai de todo, non? Entonces, quero dicir, é a nosa Champions. Está ben que haxa haters que opinen isto, porque tamén opino eu ao mellor da Champions League, pero o meu é o meu, xa está. E, sobre todo, esa parte que tamén é Eurovisión que é de compartir. E ten aí unha unión moi bonita co que é a historia da televisión. A televisión ao principio non a había en todos os fogares. Entonces, moita xente reuníase nas casas dos veciños que si teñan televisión polas noites. Eurovisión era un deses programas que convocaba a xente en casa allea. É dicir, non todos os veciños che viñan ver a tele todas as noites, pero Eurovisión sabías que ibas ter que recibir xente, non? Isto contaba miña abuela, que cando pasaban cousas importantes, pois tamén quen tiña radio, pasaba isto, pero decía, a verdade é que menos mal que empezou a xente a ter televisión nas súas casas, porque eu estaba chea de saber que o día de Eurovisión ou o día que pasaba algo, sabes, importante, que se enchía a casa de xente.
Entonces, sabes, como para non ter nada que ofrecer, xa sabes como son as avós, que sempre tiñan algo que ofrecer, sempre teñen galletas escondidas ou algo escondido para darlle a alguén, pois ven tamén un pouco deses anos, non, nos que a xente pois xuntábase así nas casas. A ver, René que lle contesta por aquí a Cristina Gazafello, normal que te fartes, non te podes pasar de 2, senón é imposible centrarse. Bueno, tamén, eso que cando hai moita xente lles dá todos por falar, no, aí tens que invitar só aos amigos que sabes que van a estar centrados. Sabes que van a estar centrados porque se é un amigo moi falador que non mira para a tele, desgracia o evento. Así non pode ser. Centrarse, sí, e sentarse tamén. Entón, si eu teño moi bons recordos eso depois da Eurovisión cando estudiaba en Oviedo, ou a Eurovisión, nunca se me esquecerá, bueno, sí que se me esqueceu quen gañou ese ano. Foi Lena, non foi Lena, Lena ganou o ano seguinte. Pois non lembro quen ganou aquel ano. E cando estiven eu en Alemania, non? Entón, foi, cando eu estaba de Erasmus era moi bonito porque tiña 2 amigos finlandeses, tiñamos unha americana, éramos 2 españolas, había outra que era de Noruega, había outra que era turca, e nada, e vimos Eurovisión xuntos, entonces é como é outra experiencia, outra maneira de vela, ¿no? Porque cada un iba aí polo seu país, nivel final da Europa para case, entonces é moi divertido. Entonces, sí que Eurovisión ten tamén esta cousa de crear certa unión ou certa idea dunha Europa unida, que non é para nada a intención co que se creou este festival da canción. Cando se creou Eurovisión, cando se inventou Eurovisión, agora veredes por aí que se vende que se creou xa coa idea de facer un programa que unira as persoas, xa sabedes, estas cousas que escriben os dinamizadores culturais, moi bonitiñas. Pero para nada foi así a orixe de Eurovisión, simplemente existía esta asociación que estaba creada para que as televisións europeas colaboraran entre elas, pois, por exemplo, cando había que difundir, pois, eu que sei, por exemplo, en España, o primeiro que cando España entrou nesta unión de radiodifusión, o primeiro que se emitiu en España foi a boda de Balduino e Fabiola, e despois o que se emitiu foi Eurovisión, non? Entón, é unha asociación creada para iso, para difundir os grandes eventos ou que se consideran así de importancia a nivel europeo e para dinamizar, axudar un pouco a dinamizar a programación das televisións e das radios. Non tiñan esta idea de Europa, porque a Europa de 1950 era unha Europa totalmente diferente á Europa de hoxe. Esa idea de unha gran Europa, unha unión de povos diferentes, con unha historia en común, que viven con fronteiras en paz, esta idea bucólica e utópica da Europa que temos hoxe, no 1950 non había, porque había un telón de ferro dividindo aí. E máis, é que xa non era, non é que houvese uns países satélites da URSS e o resto de Europa, é que o propio Berlín estaba dividido. Había Berlín oeste e Berlín este, decir, este concepto de Europa que agora vedes cando se define o festival a orixe por que se creou, non é o mesmo que o concepto de Europa de 1950. E non é o mesmo que o concepto de Europa nos anos 90, cando entran os países do leste, nin nos 2000, cando se empeza co rollo este das semifinais e o Big Five. Iso que se di agora de que o festival xa se creou no inicio pensando tal, é unha idea que nos queren vender
porque algo que si é Eurovisión é un escaparate das cousas bonitas, pacifistas, brilli, mucho amor, moita libertad, esta Europa de valores occidentais que parece que todos compartimos, non? Eso sí que é Eurovisión. Pero Eurovisión non é a Unión Europea, Eurovisión non pode solucionar os problemas dos países e, efectivamente, Eurovisión non se crea con unha finalidade política, senón que intenta ser apolítica, porque a propia funcionamento da Unión Europea de radiodifusión ten que intentar ser apolítica. Intentar, porque iso despois é imposible. Na vida diaria, na toma de decisións, é imposible que non interveñan certos factores que imos a ver. Di Cris. Si, era un ritual, na miña casa é igual, e o que contas é innegable, non son hate, son crítica. Pois mira, eu empecé por Eurovisión. Boas noites, tais. Non te perdiches nada, non entrei aínda en rollos profundos. Si que é verdad que Tais é unha das miñas Big Five. Entón xa chegou, xa podemos entrar. Xa podo poñer outra vez a cortinilla, que isto perdeu. Así que agora sí vai comezar o festival, porque esta era só a previa. Xa está. Xa pasamos a cortinilla. Que pedazo ten o señor. É o señor Charpentier, que é o compositor do TD1, co que a Unión Europea de Radiodifusión abre todas as súas difusións. Perdón pola repetición, pero bueno. Entón, eu conteilles xa que se creou esta asociación en 1950 e que non tiña para nada que ver con ninguna intención de crear unha unión de Europa cultural, pacifista, porque en 1950 a Europa era totalmente diferente e a xeopolítica do continente era totalmente diferente a de hoxe. Isto é máis ou menos o que estaba contando antes de que chegaras de ti, Tais. E bueno, eso hai que lembrar que eso é Eurovisión e que non ten nada que ver coa Unión Europea. Xa me repetín non sei cantas veces. A primeira emisión de Eurovisión, a primeira vez que se fai o concurso, faise en 1956 en Suiza. E os países participantes son Luxemburgo, Italia, Alemania, Bélxica, Francia, Países Baixos e Suiza. Non estaba España. España entra no ano 60 ou no 61, no 61. Gañou Suiza. Naquel tempo, Eurovisión, unha das reglas de Eurovisión era que a música era totalmente en directo, non só a voz, senón a música. Polo tanto, había orquesta. E tamén unha das cousas moi importantes daquel tempo é que non en todas as casas había televisión. Polo tanto, a maneira de compoñer e a maneira de emitir estaba moi centrada na calidade musical. Buscábase que a canción fora radiofónica, que gustara. Bueno, que gustara tamén se busca hoxe, non? Pero entendedes, hoxe o Festival de Eurovisión é algo moi visual tamén, porque a maneira de consumilo, a maneira en que se retransmite e a maneira en que as persoas o ven desde a súa casa é diferente a como era en 1956, que non todas as casas tiñan televisión, na maioría si había radio. Entón, ese é un componente moi importante á hora de entender como era aquela música e como cambiou ao longo do tempo a maneira en que entendemos Eurovisión. Hoxe en día, por exemplo, é moi importante tamén a chamada ao televoto que se fai coas campañas en redes sociais.
digitais. Sí, que fose eficaz tamén pola radio á hora de seguir o certame. Claro. Que ademais, despois, todas as televisións participantes, radios, teñen dereitos nesas cancións ou, non sei se teñen que pagar algo ou se xa simplemente poden utilizalas como membros da Unión de Radiodifusión. Iso sí que non o sei exactamente, pero todos tiñan interese, non, en que houvese calidade, porque esa música non era que se emitía ese día e caía en saco baldeiro, despois as radios de toda Europa e as televisións poñían esa música. Segue pasando hoxe en día. De feito, dícese, é un dos mitos de Eurovisión, de que os segundos, normalmente, as cancións que quedan segundas, son de maior calidade para a utilización en radio. Normalmente son as que chegan ao top 1 nas radios, pero quedan segundas en Eurovisión. Iso pasa unha boa cantidade de veces. Entonces, sempre hai o ganador e o ganador moral, que era o que se decía o ano de Chanel, non? Que ganou Ucrania con unha canción que a min naquel momento gustoume, pero agora que a volvo a escoitar digo, non, da verdade que non era para ganar. E gustoume naquel momento, pero non era para ganar tampouco. E segunda quedou Chanel, o premio de consolación, todo o mundo decía, os segundos en Eurovisión son case os primeiros. Houve cancións, efectivamente, que se fixeron famosísimas quedando segundas. E tamén é por isto, ao mellor a primeira pois ganaba unha balada que non ten moito interese para radios, pero segunda pois quedaba algo que era máis marchoso e que interesaba máis pois a discoteca, radios, televisións. Hoxe en día interesa moitísimo e iso creo que é algo que afecta, ao meu non son experta, pero creo que é algo que afecta tamén a maneira en que compoñen hoxe en día. Se seguistedes o festival, polo menos este último festival, decataredes vos de que as cancións teñen un estribillo moi forte e moi pegadizo, con un momento moi visual, iso é porque eu creo que están compoñendo pensando para TikTok e para Reels, non? Que ti estás pasando e de repente iso impáctate. E tamén teñen momentos de decaer, o sea, decir, estás ao mellor dándolo todo na canción e de repente cortan e metenche un rap ou non che meten nada e poñense aí en balada un pouco aburrida, que é como a canción que gañou. Non, entón a canción fai así. Iso é, eu creo, porque tamén interesa que esas cancións sirvan para cortinillas publicitarias. Vos se poñedes a orella, se vedes televisión, eu xa non vexo moita, pero aínda me decato de que cando se anuncian programas, cando se fan avances de pelis ou tal, ás veces poñen música de Eurovisión. Isto pasou moitísimo con Euforia de Lorín, pasou moitísimo con Heroes de Chemelrop, sempre pronuncio mal, Chemelrop, e pasou con outras tantas, non? Entonces, a maneira en que se compón creo que sigue estando pensada para a maneira en que as televisións e radios consumen a música. Creo. Se hai algún experto en industria musical no chat que me confirme ou que me leve a contraria ou que sexa. Esa é a miña teoría de por que as cancións agora mesmo son así. Primeiro, influencia das redes sociais. Segundo, a maneira en que as televisións e as radios buscan as músicas que necesitan para usar, pois eso, en cortinillas ou o que sexa. Creo, Non decides nada, quedo calada e non decides nada. Bueno, vou seguir. Outra das normas do principio de Eurovisión era que era obligatorio que todos os países utilizaran a súa lingua nacional oficial. Vale? Pero a partir de 1977 decrétase liberdade de idioma. Ata entón, ata o 77,
claro, utilizábase xurado, máis que non sei canto cando empezou o televoto, pero ao principio creo que era só xurado. Claro, os compositores decatáronse de que, claro, os xurados non entendían xurados non todos entendían inglés ou non todos entendían francés ou non todos entendían español. Entonces, hai unha época de Eurovisión no que as cancións teñen estribillos que son la, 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 ou budi, budi, bade, bade, ou cousas así. Por qué? Porque iso entendeu todo o mundo, non? Entonces, da igual o que cantes, o estribillo ten que ser algo como que sexa como idioma universal. La, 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 algo así. A ver, espera que editáis. Nemo gañou para ser persoa de musicais. El primeiro de Willy Wonka, e de aí non me baixo. Necesitamos un musical no que Nemo interprete a Willy Wonka. É unha petición de tais que extendo ao resto do mundo. Por favor, que alguén a recolla. A petición. Porque cando apareceu o resto, deixa de comentar, está me creando un trauma. Sí, estou de acordo, un festival de corte a emisión clásica, pero con moitas repercusións en apps e redes sociais. Sí, isto saben, non? Isto está claro que o saben e manéxano. Algúns países manexan o mellor e algúns países manexan o peor. Non? Eu, o meu gran exemplo, porque estou namoradísima dos lobos amarelos de Noruega, de que ano foron? De 2022. 2022 foi un ano brillante para Eurovisión. Entonces, os lobos amarelos de Noruega, a pesar de que quedaron nunha posición, eu creo, moi injustamente baixa, fixeron un traballo en redes sociais espectacular. Sacaban TikToks todos os días, con todos os outros participantes, facían covers, ademais mantiveron máis ou menos o secreto de quenes eran. Ninguén o sabía e ocultábanse. Cando salían do hotel tapábanse ou sempre iban co disfraz. Entón, fixeron un traballo que vai máis alá das dúas semifinais e da final. Por ese mesmo motivo, por exemplo, este ano os participantes negáronse a interactuar con Israel. Esa é unha das razóns. Bueno, esa é unha das ramas do boicot, non? Que os propios participantes negáronse a facer contido en redes coa participante de Israel, con Eden Golan. Boas noites, Saneigo. Sempre me sinto tentada a decirvos o nome completo. Aí, quitando-vos do anonimato. Entonces, que pasou? Pois, en canto da orquesta, no 97, retírase a obrigación de utilizar orquesta en directo. Faise opcional. E no 99, por culpa de Israel, que non proporcionou orquesta aquel ano, pois por mor diso non. O sea, Israel dixo, mira, paso de poñervos orquesta. E a partir de entón todos os países dixeron, sabes? Sí, pasamos de poñer orquesta. Que ademais ten que ser un engorro, non? Pero bueno, ata ese ano os países tiñan que poñer unha orquesta que fora capaz de interpretar as cancións que mandaban compostas os outros países, non? Mirade que importancia tivo o compositor ata ese momento e que importancia tiña pois que Radio Nacional tivese unha orquesta de calidade, porque era a que iba a servir para organizar Eurovisión, non? O sea, son cousas que o participante asume cando quere concursar. Dende o 99, pois xa non temos orquesta. E despois o sistema de semifinales que temos hoxe introdúcese no 2004. Que pasou polo medio? Pois que no 93 a EBU, a UER, fusionouse coa Organización Internacional de Radio e Televisión, que era a súa equivalente nos países do leste.
E isto, xa o dixen antes, pero non estaba tal, se vai lle molar moito, os países do leste, nesta Organización Internacional de Radio e Televisión, tiñan tamén un equivalente de Eurovisión que se chamaba Intervisión. Bueno, nos 93, pois non, a partir do 93 irrompen todos os países do leste e aquí comeza outra das eras de Eurovisión porque o que se facía nese momento era que os países que quedaban máis baixos o ano seguinte non puderan presentarse, non? Perdían turno. Era como no parchís. Perdían turno. Entonces, se quedabas nas últimas posicións, non me acordo se eran... É que primeiro eran os 5 últimos, despois os 8 últimos, porque empezaron a entrar mogollón de países. Pois, bueno, houve un ano que Alemania quedou fora, e como Alemania quedou fora, o ano seguinte non podía participar e non podía poñer cartos. E é, claro, é un dos Big Five, é un dos que máis cartos poñía para o evento. E Eurovisión viuse aí nun problema de financiación importante. Entonces foi aí cando decidiron que os primeiro os Big Four pasaran directamente á final. O sea, é dicir, que se quedaban de últimos, o ano seguinte podían presentarse igualmente. Esa foi a primeira das modificacións. E despois xa había tantos países que houve que implementar o sistema de semifinais e os Big Four pasaban directamente á final. Digo Big Four porque agora son Big Five, son os gran 5, porque Italia, despois de 14 anos de ausencia, volveu participar. E Italia é outro dos Big Five. Entón, ese é o rollo básico do funcionamento de Eurovisión, máis ou menos. Ahora xa podemos pasar ao rollo de politiqueos, porque politiqueos hai uns cantos. Estamos aburrindo, non? Vos pensabades que íbamos aquí coller e poñer musiquiña, pero é que non se pode poñer porque senón vanme capar o directo. Pero tamén podemos entrar a iso. De feito, teño por aquí cousas apuntadas. Que meditáis? O que mola son os que se erraron na vez de Israel votaron a reggaetona TikToker. Pero ese non foi unha equivocación, eso foi no pase de xurados. O día antes da final fan un pase de xurados, fan como unha votación ficticia para comprobar que o sistema funciona. Entonces, a que iba a votar, tocáballe decir Israel, porque estaban facendo as comprobacións de que non había ningún fallo no sistema. Entón, non quería decir Israel e dixo Grecia. Entón, foi aí que Petra, a presentadora, quedou así un pouco descolocada porque pensou que había un erro no sistema. Esa é a razón. Entón, aí estivo un pouco... A que se equivocou non estivo moi fina, non estivo moi fina. Porque están facendo comprobacións técnicas. Porque todas as modificacións son sempre para baixar a calidade. Non, a calidade non a baixaron. É dicir, eu creo que o sistema de semifinales está moi ben. Tristemente, hai cancións moi boas que se quedan paradas nas semifinales. San Marino, eu creo que este ano merecía estar na final. E non, por exemplo, Georgia. Georgia non estaba tan mal. Non entendo como pasou Grecia, por exemplo. Non o entendo. Pareceme horrible. Eu prefería que pasara San Marino. Pero, bueno, cousas que pasan co sistema de semifinales. Que non está mal. E, ademais, danos toda unha semana Eurovisiva. Que ti xa podes facer como 3 ou 4 meses de Eurovisión se segues as seleccións de cada país. De feito, o Melody Festival de Suecia está prácticamente ao nivel de Eurovisión en canto a calidade técnica. Hai outros que son máis cutres. E despois temos o Benidorm Fest. É dicir, non todos os países teñen o mesmo apego por Eurovisión, non todos os países teñen a mesma implicación, pero, bueno, tanto como baixar calidade ou tal, tampouco creo,
Ou seja, que cambian a regla según lles conveña. Sí, máis ou menos. Esa é unha das cousas que se lle pode criticar bien a UER. Sobre todo o dos Big Five, porque, claro, eles non queren perder financiación dun ano a outro. Pero eu creo que agora, en pleno século XXI, e ao nivel no que está agora mesmo Eurovisión, problemas de financiación para buscar financiación non terían. Pasa que non sei se queren venderse moito ao capital. Venderse xa están vendidos, porque Moroccan Oil, que é unha empresa israelí, por certo, é un dos maiores patrocinadores. Supoño que o sistema cambiará. Supoño que o sistema cambiará. Eu creo que, por exemplo, España non é un país que tome moi en serio a Eurovisión ou que o viva moito. Non creo que o cómputo dos españoles, non creo que sexa algo tan global, porque cando cambia a maneira de seleccionar, hai implicación, non? O primeiro ano que houve Benidorm Fest, sí que houve expectación. E despois, ademais, que había como variedade, bueno, en Galicia tiñamos as tanxugueiras, non me quero meter nese fregado, pero parece que reviviu un pouco en España. Pasa que despois quedouse todo na chufla, en plan de, está todo amañado, pois vaya merda, non? Creo que aí sí que houve unha resposta do público que sí quería un festival de certo nivel, Televisión Española deunos o que nos deu, o que nos dá sempre, unha chufla, en todos os sentidos. E onde está no Big a Suiza, dado que foi ela que o inventou. Pero é que non é que me inventara, non é que me inventara. Mira Luxemburgo. Luxemburgo participou non sei cantos anos. Este ano foi a primeira vez desde hai 34 anos. Eu nunca vira a Luxemburgo nunha Eurovisión, porque eu teño 34 anos. Pois é de quen máis aporta. Pois o do Big Five inventaron cando se quedou un ano a Alemania fora e non tiñan con que financiar o ano seguinte. Eu creo que agora mesmo, con tantos países, se non pasa a España, non vai ser unha gran pérdida para a UER. Sería unha gran pérdida para nós, porque tal e como está a Eurovisión considerada neste país, se un ano non pasamos, créeme que ao seguinte xa non van querer presentarse, non? Iso, desenvolve, porque eu este ano non seguín o gesto máis que noticias tais. Sei que Italia desvelou tamén porcentaxes de votacións. Oh, sorpresa! Sí, Italia non me enterei moi ben de que como foi o rollo das votacións. É que se viu a porcentaxe de televoto. Italia votoulle moitísimo a Israel en televoto, pero non entendo moi ben cal foi a polémica. Non me metín moito, porque hai tantas cousas que comentar, Entonces, pero sí, bueno, en España, xa que falei do de Tanxugueiras, a min pareceume mal, en certa maneira, cando foi o da febre esta das Tanxugueiras, que incluso no Twitch da TVG e na TVG deuselle moita relevancia ao Benidorm Fest, de repente parecía que en Galicia interesaba Eurovisión. Creo que aquí sempre interesou e sempre seguimos Eurovisión, pero non temos a nivel informativo nada que lle dé peso, porque hai persoas que non o toman en serio. Entonces, persoas que o toman en serio nas redes en Galicia, hai moitas. E eu non son unha delas, que eu non son a que máis fala de Eurovisión en Twitter ou en Facebook, pero tamén estou aí, gústame un pouco o rollo. Ainda así, a René ás veces está máis enterado que a min de Eurovisión. Eu tiña outra amiga tamén que moito máis enteradísima. Entón, sí que me pareceu mal cando foi de Tanxugueiras o feito de ter que esperar a que de repente, porque hai alguén galego, si de repente facemos de caso a Eurovisión.
Mira, perdona, pero non temos todos este afán de ser moi europeos, moi modernos, moi cosmopolitas, moi internacionais e moi todo. E acaso a Eurovisión non representa iso? Pregunto. Non, porque claro, es que somos moi modernos para o que queremos. Pero cando nos parece que algo é unha pura tapallada, pois entón xa non nos unimos a ser tan modernos. Non sei se me explico. Creo que houve moito postureo. E despois ese postureo desinflouse. Sen embargo, persoas que seguen Eurovisión Galicia e que teñen profundo coñecemento de todo o tema eurovisivo, ai non. E digo vos eu que se na TVG lles dera por facer unha tertulia sobre iso, iban ter audiencia. Bueno, igual xa non, porque a TVG está de capa caída en todos os sentidos. Pero sí que hai resposta do público. Sí que hai. O que pasa que hai moita o que máis escoita, pois, de tipo hater ou as críticas, pero bueno, eso como nos partidos de fútbol. O fútbol vive tamén dos haters, do cagarse no árbitro. Pues, Eurovisión é exactamente o mesmo. O resumo é que es fascista de súpeto están a favor dos xudeus por levar a contraria. E até poético, en certo modo. Existe que di, non te autocensures. Ao mesmo momento que René mandoume algo. Appelé plus communément l'Eurovision d'après les reçus télévisées inventé par le directeur Marcel Besançon. É verdade, o inventou Marcel Besançon. Sur le modèle do Festival de San Remo, imitando o Festival de San Remo de Italia. Moi ben o apunte, moi ben o apunte, sí, vale. Que Suiza non inventou Eurovisión. Sí, Besançon, bueno, pero a sede da UE está en Suiza. Non está en Suiza. Bueno, pois pues consta como que se inventou ali, punto. E ademais celebrouse ali e ademais gañou no Suiza. Porque Eurovisión non é algo político, claro que non. A mí organizei o primeiro ano e gana o primeiro ano. Non vos sale que xa desde o principio Eurovisión xa viña un pouco tocado. Entón, non sei se queredes falar primeiro de algunhas mierdas políticas das que me enterei ou queredes falar de queer politics of Eurovisión. Copella. Porque tamén podemos falar diso. Si, eran 7. Xoslin antes, René, Xalín, que os primeiros que participaron foron Suiza, Luxemburgo, Italia, Alemania, Bélxica, Francia e Países Baixos. Eses foron os primeiros. Que mierdas. Vale. Entonces, sí, a Eurovisión claro que se lle poden criticar cousas. Eu sí que creo, sinceramente, que a Unión de Radiodifusión sí que intenta ser a política no que pode. Creo que os organizadores do concurso intentan ser apolíticos no que poden. Creo que tamén son moi laxos ás veces porque lles dá certa polémica ou porque, bueno, non se atreven de todo a ir moi contundentemente porque son moitos países e non queren unha rebelión. Eu non me gustaría estar na directiva da Unión de Radiodifusión porque ten que ser moi complicado. Tan complicado que, por exemplo, un país bastante polémico foi Azerbaiyán. Azerbaiyán presentouse en 2007, presenta unha solicitude á Unión de Radiodifusión para ser membro activo. Unha cousa é ser membro activo e outra cousa é ser membro asociado. Membro activo pon cartos e participa na produción tamén, non? Como España. Como dixen ao principio, volvo a lembrar, membros activos son os que teñen dereito a participar en Eurovisión. Eso significa, e non os membros asociados. Por exemplo, iso significa que Marruecos
Exipto ou Libia, se quixeran participar, poderían, porque son membros activos. Non ten que ver co continente e non ten que ver coa Unión Europea. Volvo a repetilo, porque hai moita xente que se confunde. Non ten que ver. Isto é a Asociación de Radiodifusión das Televisións Europeas. E podes ser membro activo, como no caso de Exipto, Libia, Marruecos. Como no caso de Israel. Membros asociados, por exemplo, son Estados Unidos e Australia. Australia participa invitado polos membros activos. Invitado, non é membro activo. Da o mesmo xeito que participou Turquía nalgún tempo. Agora é membro activo, pero non quere participar. Vale. Entón, Azerbaiyán fixo a petición en 2007 a través da televisión AZTV. E a petición foi rexeitada porque os membros da directiva consideraron que era unha canle demasiado afín ao goberno. É dicir, estaba totalmente controlada polo goberno de Azerbaiyán. Contéstamos agora, remato o chisme este. Nese mesmo ano, hai outra televisión pública de Azerbaiyán que di, bueno, se a ZTV pues, non a admitiron, pues vamos probar con Iptimay Televisión. E a Iptimay Televisión sí que a aceptan. Vos credes que se a ZTV de Azerbaiyán era membro afín ao goberno, credes que unha televisión pública que está totalmente controlada polo goberno, crees que outra televisión pública non vai a estar controlada polo goberno? Obvio que sí, non? Pero bueno, ao final a directiva da UER decidiu que unha era mellor que outra e Azerbaiyán participou en 2008. O casualidade que gañou. Non gañou. Gañou en 2011, perdón. Gañou en 2011. Agora leovos e contovos o que pasou en 2011. Di René, por que non quere volver Turquía? Turquía non quere volver porque se enfadou polo sistema dos Big Five. Dixo que lle parecía injusto. É injusto. Eu creo que o dos Big Five vai ter que rematar nalgún momento. Igual foi xusto naquela época e hoxe xa non. Para a rebelión a de Turquía, que ten o seu certame propio e ali o pasan ben todo. Esta non leo da Turquía. Acabo de lelo, que queixicas. Iso é como que non aceptan a RTVE, pero sí a Telemadrid. Nada que ver. Eu o que lín é que Turquía sí que queixouse polo dos Big Five e decidiu non volver. Non sei que máis se puido pasar. Turquía non quere dende a Conchita, dende Conchita Wurst. Non sei, Turquía votoulle, creo, Agora vamos a Conchita Wurst. Bueno, entonces Turquía xa viña queimada por moitas cousas, imagino. Pero agora falamos diso porque temos que falar do tema queer, obviamente. Pero Azerbaiyán, pois iso, gana en 2011, organiza o festival en 2012. Nesta época, Eurovisión, pois xa estamos noutro contexto xeopolítico, estamos noutro tipo de Eurovisión, non? Aos países decatáronse de que non só é un festival da canción, senón que ademais organizalo supón unha boa publicidade para o país. Por iso Azerbaiyán quería entrar, por iso Azerbaiyán quería participar e ademais quería entrar directamente como membro activo da UER. E, bueno, finalmente gaña en 2012 a organiza. E non se organiza sen certa polémica, porque Azerbaiyán non tiña un sitio onde poder realizar o festival. Tiveron que construir o Arena de Azerbaiyán.
e fixeron nun ano, na publicidade de Eurovisión, cando bueno, pues cando abre o programa, cando se fala de como é o país, cando se pasan as cartelas, sí que fixeron fincapé, non sei se lembrades, en que construirán moi rápido o arena de o arena. Problema, que a BBC One, fixo unha reportaxe sobre Azerbaiyán e sobre como estaban a levar a cabo os preparativos de Eurovisión e aí, por exemplo, dice que no lugar donde se construiu a arena había casas humildes e que comezaron de xente moi humilde, ademais, porque Azerbaiyán ten un índice de pobreza bastante alto, agora mesmo non sei a porcentaxe, pero bueno, é un dos países coa población máis empobrecida do continente. Cando construíron o arena, nin sequera desaloxaron as persoas, nin as reubicaron. Hai imaxes da BBC One donde se ve que comezaron a construcción e as obras e hai xente ao lado en casas medio derruídas. Eurovisión marcouse un Abu Dhabi coa organización do fútbol. Bueno, era Abu Dhabi, espera, que como nos digo fútbol, Abu Dhabi ou Emiratos? Donde foi a polémica esta dos traballadores, non sei cantos traballadores mal pagados, accidentes laborais, bueno, o sitio onde se fixo a final esa de fútbol foi construído sobre sangue, suor e vaguas. Bueno, pois en Azerbaiyán pasou algo parecido, pero a menos escala. E aí nese documental, o documental chamase Eurovision Dirty Secret, de BBC One, está en YouTube, podedes buscalo. Tamén se conta, por exemplo, entrevistan a un activista contra o goberno de Azerbaiyán, din que moita xente tiña medo ao televoto porque os servicios secretos de Azerbaiyán estaban controlando o televoto, que el apareceu a policía na casa porque el votou a Armenia. Armenia e Azerbaiyán son inimigos íntimos e, de feito, durante a participación de Armenia en non sei que ano, cando entrou Armenia en Eurovisión, agora non o recordo, a televisión de Azerbaiyán cortou a emisión durante o espectáculo de Armenia. Buah, como son os de Azerbaiyán, eso non se fai, que eso non é liberdade, vai a dictadura. Bueno, pois Bélxica fixo o mesmo o sábado pasado durante a actuación de Israel. Buah, Bélgica, o país europeo, bueno, la libertad e todo. No, pois cortou a emisión de Israel, nivel Azerbaiyán, no ano en que cortou a emisión de Armenia. E agora diréis, buah, que non é o mesmo, é que Israel non sei que, non sei tanto. A ver, volvamos ao principio do asunto. Este era un concurso apolítico. Se ti lle pides aos organizadores ser apolíticos, ti, digo eu, que cando estás emitindo no teu país, terás que cumplir con esa norma. Porque ti non eres o presidente do goberno, non eres o ministro de Exteriores e non vas cambiar o mundo por cortar a emisión. Pero vas xerar moita polémica, iso sí, vas dar visibilidade ao tema. Iso sería o que buscaban, imagino. Pero bueno, é gracioso, ¿no? Que Azerbaiyán, puta dictadura, pero Bélgica, buah, que son los grandes. Que grandes. Pódense disculpar certas cousas ou non? Ai, sí, é verdade, era Qatar. Era Qatar. Eu son pro Turquía, René, estamos confrontados. Ou como as favelas no Brasil. Sí, unha cousa así, non? Este ano tamén houve un país que cortou a emisión durante Israel. Bueno, iso que xa vos contei.
Pois eu estou de acordo, eu cortaría a Chanel en toda España e poría a actuación dos Tanxos. Bueno, polo menos non o cortas, sustitúelo. Pero bueno, pois iso, que cando a Eurovisión se di é apolítico, sí, o fundamento é apolítico, pero despois pasan estas cousas. Non, tampouco eles non poden controlar de todo o que fai cada país, me imagino, sí que poden sancionar, e aí é onde imos ver se vai haber sanción ou non, que creo que non vai haber sanción. Sanción que tamén tivo que asumir, por exemplo, Madonna, cando sacou a bandeira de Palestina e de Israel, bueno, eran os bailarines de Madonna abrazábanse, un tiña a bandeira de Palestina e outro a bandeira de Israel na espalda, e houve moita polémica porque se atreveu a facer iso, e tivo que pagar non sei cantos milleiros por a multa. Eu digo, sinceramente, que se eres a organización e tes aí a Madonna, sabes que algo vai facer, extrañame moitísimo que iso fora secreto. Creo que tamén é verdad que eles xogan un pouquiño á polémica, é porque estamos de novo neste mundo de redes sociais no que nos manexamos nesa linguaxe. É dicir, non o están a inventar eles. Manexámonos así todo o día. Titulares tendenciosos, búsqueda do clic, búsqueda do like fácil, marcarse un pois como a tipa esta na fila dos, na red carpet dos Goya que levaba nomes de víctimas de violencia de xénero á espalda, non? Moi reivindicativa, pero que ela o que buscaba era likes. Ti cando estás sendo reivindicativo, bueno, aquí podemos decir que igual Madonna, baixo este criterio que vou a decir eu, sí que foi reivindicativa, exposte realmente a ter un castigo pecuniario ou social, pero telo, non? Como cando... bueno, non me vai salir o nome. Ai, morreu o ano pasado. A cantante esta irlandesa. Como se chama? Vou a buscar, un momento. Sidney O'Connor, cando Sidney O'Connor rompeu unha foto do Papa no escenario, Sidney O'Connor quedou condenado ao ostracismo, non a volveron contratar en moitísimo tempo, pasou mal, a pesar de que era xa unha institución musical. Apartaron da vida social. Ti cando vas a reivindicar algo que de verdade é ir contra o sistema, pasan estas cousas. Se ti o que recibiches foron likes e aplausitos e moitas views e moita xente dicindo que non fixaches, fixáchelo mal. Que me decides? A Chanel, eso xa o lin antes, é que non viven nunha burbulla. En 2018 ou 2019 un país fora descalificado porque durante a votación os seus participantes levaban bandeiras de Palestina. Sí, e de feito no vídeo, porque despois véndense vídeos co evento e véndense tamén CDs, pero no vídeo cortaron esa parte. Dais que di totalmente, sen entrar nunha estrela invitada. Sí, pero este ano non sei quen. Sí, non me acordo quen era, pero sí que era un cantante destes suecos importante. Ás veces, bueno, o de Madonna foi porque Eurovisión cumplía non sei cantos anos, entón foi como un evento así, guau, Madonna. Por exemplo, o ano pasado estivo Mika, invitado, pero que Mika tamén fixo de presentador. O sea, no ano pasado non, en 2022. É que a edición de Torino foi unha gran edición, jolín, con Mika e todo. Mika merecía ganar ese festival. Como vin un comentario por aí que decía, moi acertadamente, Mika non performou para a Eurovisión. Os asistentes de Eurovisión performaron para Mika. Mika dirás no momento, porque na historia son mitos, esa é a diferencia. O que? O de Sidney O'Connor.
Sí, claro, no momento quedou condenado ao ostracismo, pero xa era unha institución, segue sendo unha institución musical, que sería da música do século XX sen ela. Que fuerte, lin esa historia fai pouco, que ela rachara esa foto polos abusos sexuais da Igrexa Católicos en Irlanda, e adiós carreira. Sí, exactamente. Pois iso, ti de verdade, cando vas contra o sistema castígate. Se fora tan fácil ser unha persoa reivindicativa e unha persoa activista, pois non faría falta ter que infundirse de valor, que é unha cousa moi importante. Non faría falta ter unhas conviccións aférrimas e fortes que te manteñan no teu sitio, que sexas unha Signe O'Connor e que non te arrepintas nunca de ter feito esa cousa no escenario de rachar a foto do Papa. O sea, se de verdade queres, se de verdade o crees, de verdade vas contra o sistema, tes que infundirte de valor, porque sabes que che vai vir rebotado. Sin embargo, o que temos agora mesmo, pois un pouco reivindicacións de pacotilla, de palmadita na espalda, de moito like en redes, Dios mío, que malo paso, e tal. É unha cousa a que están xogando tamén os concursantes da Eurovisión nos últimos anos. Sin embargo, eles son statement, eles a ver, quer dicir, vamos entrar ao rollo queer. Vamos entrar ao rollo queer. Aquí vame fusilar. Algo así debe acontecer na Gala Met. De veto e sanción baixo cláusula contractual porque senón é inexplicable. Agora, as que están en contra do Papa son as claristas. Sí, pero, bueno, vamos a ver. Eu tamén creo que, mira, a Gala Met é a Gala Met. Que vas reivindicar? Que reivindicas aí? Porque tamén hai que escoller o tema, quer dicir, ti ao mellor non pinta nada, se queres criticar os fundamentos da Gala Met, igual non pinta nada que o fagas vestida con un vestido de Dior que, vale, imita un saco de patacas roto porque queres denunciar a pobreza mentras tú estás aí nunha gala glamurosa. Entonces queres tirarlle aos outros á cara que eles están facendo de ricos, pero ti estás facendo de rica, estás facendo de pobre con un disfraz caro. Entendes? Quer dicir, que se perdeu totalmente a perspectiva do que é, sabes? Pues, invítante á Gala Met, pois vai con un chándal dos chinos. Eso sí que sería reivindicativo, por exemplo, pero se vas gastar aí non sei cantos miles de dólares, bueno, que cho van emprestar e tal, pois que reivindicas? Ou non vaias, quédate na casa. Ou realmente fai algo máis espectacular. Estaba pensando eu agora en vasme ter que axudar ti, Cristina Doza Freixo. Na gala dos Óscars foi no 70. Na gala dos Óscars de non sei que ano houbo un actor que non foi recoller o seu Óscar. No canto mandou a unha india, non me quero confundir da tribo, creo que era, iba a decir Cherokee, pero non me gusta o nome Cherokee, pero nunca me acordo de como se deben chamar. Sí, bueno, o caso é que ese actor mandou unha india Cherokee para denunciar que precisamente naquel mismo instante o exército de Estados Unidos estaba masacrando partes da tribo. Foi un escandalazo en Estados Unidos. Tamén o apartaron, case lle foden a carreira. Marlon Brando,
Efectivamente, foi Marlon Brando. Estábanos masacrando e non se falaba diso e non salían nas noticias. E Marlon Brando, en vez de ir recoller o seu Óscar, mandouno a ela. Marlon Brando. O sea, que hoxe en día que non inventamos nada. É que non inventamos nada e aínda encima recibimos likes. Marlon Brando tería que apoquinar uns cantos anos un pouco condenado ao ostracismo tamén. Pero bueno, xa era Marlon Brando, sabes? Xa tiña un nome, xa lle estaban dando un Óscar. Sí, nativa americana, pero bueno, como hai varias tribos que non todos se chaman igual, eu creo que era eso dos Cherokee, creo. Creo que eran os de Carolina do Sur, non sei, non me acordo ben, total, que puxemos a falar do de Marlon Brando. A Gala Met reivindica a natureza cando meten miles de kilómetros de tela de purpurina, que non toda será vega, en plan, se reivindicas a natureza, vai co mínimo. Na Gala Met é unha gala que se fai, é unha gala benéfica para recaudar fondos para o Museo da Moda. Entonces, bien, pero non sei canto recaudan, porque eu creo que a xente gasta moito máis en vestirse que non sei, que no que poidan aportar. Bueno, unha destas festas de ricos neoyorquinos que tampouco vou criticala moito porque eu estou aquí defendendo Eurovisión, que terá a súa pegada de carbono tamén, os seus gastos, cartos que estarían mellor empregados noutro sitio, pero bueno, hai tanto que por esta regla de tres tampouco deberíamos ver pelis, porque hai pelis que costan moitísimo e que se podería alimentar a mellor a algún país por un ano, vale? Entonces, sí, este mundo está moi mal repartido, é moi difícil non caer en contradiccións. Eu por min que estirpen todo este tipo de festas, pero que me deixen Eurovisión. Iso das redes para alzarse bandeiras e pseudoactivistas de toda a campaña é terrible. Sí, é que é terribilísimo. É terrible e, por suposto, tamén chega a Eurovisión. E aquí entramos no tema queer politic. Se hai algo que é parte da esencia de Eurovisión é que ten un público que na súa maioría pertence ao colectivo LGTBIQ+, e o que sexa, porque cada día, non mo tomedes a mal, pero cada día hai máis letras. Entón, chega a ser un pouco inmanexable. E como decía moi acertadamente unha canle de YouTube que se chama Verily Bitchy, que fai análisis de teoría de xénero e teoría queer moi acertados, a verdade é que gústame moito como o plantea. Non cae en amarillismos, parece bastante obxectivo e con moito dato. Pois como dicía, os compositores de música dos anos 50, 60 e 70, bailarines e cantantes, moitos deles movíanse en ambientes queer ou pertencían directamente ao mundo queer. É dicir, a presencia de persoas LGTBI en Eurovisión non é algo raro, é parte da súa orixe. Que comparta. Espera, vou buscar a canle. De feito, o que vou contar agora saqueino do seu vídeo, non porque eu non o saiba, pero bueno, aí estaba moi resumidiño e eu todos os anos non, algún ano que sí que me puxen a falar de Eurovisión, fíxenme como apuntes
teño unha amiga que fixo un artigo para unha revista, que agora a revista era unha revista online, agora a revista non existe, pero fixera un artigo sobre bicos LGTBI en Eurovisión e presencia do queer en Eurovisión maravilloso. Estas cousas seinas, pero é que neste vídeo pues, ele explica moi ben. Así que este. Entonces, como tiña aí os datos rápidos, eu estuve por aí documentándome e tal, digo, pues esta é a miña referencia. Este, Daily Beachy. Está en inglés, e os subtítulos só están en inglés, entonces, bueno, para que me manexe. Pero bueno, está moi ben, fai análisis moi interesantes. Eu diría, a min gustame moito máis os análisis que fai esta canle de YouTube que, por exemplo, outros referentes que temos en España como Puto Miquel. É dicir, Puto Miquel eu creo que perde a obxectividade algunha vez que outra. Eu creo que esta canle está mellor traballada. Bueno, niso xa che din a miña opinión. Bueno, eso, presencia LGTBI. Xa digo, esta canle di acertadamente que a presencia sempre estivo aí, outra cousa era a apertura, non? A publicidade. E aquí dáse un caso moi interesante, é que, a ver, non sei como abordalo, porque é algo moi interesante que toca a política de todos os países. Logo diremos, pero Eurovisión non é a política, sí, pero é que as persoas vivindo somos políticos, porque xa sabedes que o privado é político, ou polo menos así se entende desde os 70, e non vou falar de Michel Foucault, de Hannah Arendt, de Sartre, de todos estes toda esta teoría filosófica do século XX. Non é que inventan eles, é que empezouse a vivir así. Bueno, o caso. O caso é que agora mesmo actualmente Eurovisión fai moito fincapé en que é un concurso donde todas as orientacións sexuais, todas as identidades de xénero son benvidas. Efectivamente, son benvidas. Outra cousa é que non queiran que saian todos coas súas bandeiriñas, vale? Porque estamos nun concurso de países, non de identidades de xénero. Entonces, eles reprimen o uso de bandeiras tanto de certos países ou de certas rexións con certas cargas políticas, é dicir, ti non verás, ou espero, creo que nunca vi, non creo que lle deixaran pasar, pois, por exemplo, a bandeira dos libertarios, non? O Don't treat on me, e a serpe amarela. Eles procuran que esas cousas non se vexan. Queren bandeiras dos países participantes, que me parece lógico. Creo que deber dicilo como o Sintes, que sempre foi queer, pero que agora usan iso como unha forma de gañar votos. Sí, é que usan como unha forma de gañar votos. Úsase, de feito, noutro sentido tamén. Agora mesmo, a liberdade sexual e de elección de identidade de xénero é unha bandeira de identificación co europeo, co cosmopolita, con todos eses valores que intenta publicitar Eurovisión. Iba a dicir transmitir, pero creo que máis ben utilízano como publicidade. Os valores utilízano a modo empresarial, vale? Non é que
non é que teña que na esencia da Eurovisión este transmitir valores, tal, non. Creo que o utilizan máis ben a xeito empresarial. Para caer ben, bueno, pois para venderse, para que vexa máis xente, nada malo, non tan malo como o Ence financiando limpezas de ríos, vale, non é un pinkwashing a ese nivel, non é facerse un lavado de cara para estar máis presentable. Creo que sí que forma parte da esencia da Eurovisión, porque cando tens que xuntar a tantos países e poñeros de acordo, máis che vale intentar ser un ángel, aunque despois sexas un demo del infierno, pero bueno, partir polo menos dunha base de certos valores positivos. Entonces, agora mesmo, non é Eurovisión só, senón que Europa, o concepto Europa, o concepto democracia libre e o concepto pluralidade e o concepto ser abandeirado da liberdade pasa por ser abandeirado das opcións sexuais, cousa que me parece moi ben, ser abandeirado das identidades de xénero, porque iso que maior representación da liberdade, que a propia liberdade individual de escoller ti a todos os niveis que é o que ti queres, que é o que ti eres. Non? Esa é a idea. Entonces, dáse, por exemplo, en certos países do norte, un concepto que se chama, e ides empezar a velo moi repetido nos próximos meses ou nos próximos anos, é incipiente, que é o do homonacionalismo. Por exemplo, Suecia mesmo. En Suecia, os partidos agora mesmo de dereita son moi pro-LGTBI. Por qué? Bueno, utilizan un discurso no que todos estes valores dos que eu falei se contrapoñen á maneira de vivir e á cultura doutras poboacións que, vivindo en Suecia, non son suecos, senón que son emigrantes, desplazados ou refuxiados de maioría musulmana. Iso está pasando, este concepto existe. E, efectivamente, en Eurovisión hai certos tintes disto, non porque Eurovisión sexa unha organización con ánimo de estar en contra de outras culturas, senón que ten o ánimo de presentarse como a representación do máis europeo, democrático e libre que existe. Ao nivel de que hai como a idea de que os países do leste son máis reprimidos, menos libres, e, sen embargo, no escenario de Eurovisión, os países que máis veces presentaron pois espectáculos con drag, que presentaron espectáculos con referencias homosexuais ou pois iso, persoas do colectivo son precisamente países do leste. Incluso o primeiro bico entre dúas persoas do mesmo sexo que se deu nun escenario de Eurovisión foi no ano 2000, e fixo Israel, con un grupo que se chamaba Ping Pong, e foi o primeiro bico entre dúas persoas do mesmo sexo. En 2002, Eslovenia presentou un drag. En 2003, Rusia presentou o dúo Tatú. Rusia, que por aquel entón estaban a punto de promulgar as leis anti-LGTBI, non? As leis de Putin anti-LGTBI. Presentaron a Tatú. Houbera moita polémica sobre se iban dar un bico no escenario ou non. Non o fixeron. Non o fixeron
supostamente porque houve presións do goberno ruso para que non o fixeran. Sen embargo, Rusia presentou a Tatu, que era un grupo mundialmente un dúo mundialmente coñecido que facían publicidade explícita de que eran unha parella lésbica. Non eran, fixíano, pero a publicidade era esa. Non? Entonces, é moi complexo falar do tema queer en Eurovisión porque chocan moitas cousas. En 2007, cando Serbia, o casualidade, entrou na Unión Europea, foi tamén cando gañou unha cantante públicamente dixo que era lesbiana con unha canción que se chamaba Molitva, con un espectáculo que facía referencias ao matrimonio igualitario. E despois, moitos anos despois, en 2013, temos a Finlandia, que tamén hai un bico lésbico tipo Madonna con Britney Spears, pero que dura ainda máis segundos, porque despois decides que estas cousas son de agora, que todo é decadencia. Xa levamos así a tira de anos. Non é algo malo, é Eurovisión. Bueno, pois 2013, Finlandia, deronse tamén un bico, dúas mulleres, e dixeron explícitamente que era un mensaxe dirixido ao goberno do seu país porque non quixeron aprobar o matrimonio igualitario. Pero é que en Eurovisión non se poden facer cousas políticas. Como é que a UER lle permitiu a Finlandia facer isto? Bueno, porque lles conviña. E por outra parte, porque ata que punto unha canción sobre esa temática ti tes que saber que é algo que se refire á propia política do país. É dicir, Portugal, ninguén se lembra, pero Portugal presentou unha canción na que salían persoas que suxeitaban carteles en contra do goberno. Non eran carteles explícitamente en contra do goberno de Portugal, pero foi durante unha crise bastante gorda económica en Portugal, e que non sei se foi coa crise de 2008, pero eso, salían como a performance que facían eran protestantes con carteles que poñían pues, inflación ou, bueno, poñían cousas así, non? Eso tamén é unha reivindicación política, pero non tan política, sabes? A Eurovisión, bueno, como un pouco sortear a censura, non? É un pouco navegalo así. Entonces, que me dices por aquí? Por iso che dixen que sabías a miña opinión, que é que deixen que a usen, para que xa non sexa unha forma de gañar eses votos, na vez de negalo, porque senón, si, será unha reivindicación real. Bueno, pero tamén está aí, é que eu creo que iso tamén agora mesmo xa é un xogo, xa estamos xogando a iso, sabes? A UER interésalle certa prohibición para que haxa certa reacción. Eu, de verdade, é que eu non teño nada en contra, pero tampouco me gustaría ver un festival de Eurovisión cheo de bandeiriñas que non teñen nada que ver co festival, sabes? O festival é países. Pues, chámame bella. Eu creo que non me gustaría ver iso. Igual que non me gustaría ver, pois iso, pois que de frente os que se consideran libertarios ideolóxicamente, pois levan a todos os lados a bandeira do Don't Treat on Me, ou, sabes, que eu aí sí que son clásica e eu estou coa UER coa necesidade de non permitilas, non prohibilas, pero non permitilas. É dicir, xa sacas non te multo, pero bueno, pero non ser un pouco pesados. A todo isto, Israel, houve un ano, non sei se en 2007 ou 2000, Israel, o grupo de Israel, o batería, non me acordo que ano, levaba unha Palestina na cabeza. Cris de Nagazafello, que sí, exactamente, é pura fronteira ideolóxica isto do que estamos a falar. Iso é como Netflix, unha cousa é a realidade do país e outro que a cultura dese país é vender o que creen que mola. Só hai que mirar as series que España envía a Netflix. Sí, ou como Turquía, que sempre se vai presentar máis moderna, ou como Corea, que
as series coreanas representan uns valores que de repente que non funcionan en Corea. A sociedade coreana non é para nada como a pintan aí. Bueno, cousa que tamén coñecemos como nas telenovelas e todo isto, non? Sempre intenta vestirse ben para o gran público, non? Capitalismo e sexualidade. A fronteira é o occidente e o resto. Efectivamente. Entonces agora chegamos ao tema Conchita Wurst. Conchita Wurst, a primeira transexual sí, transexual ou o primeiro gay abertamente engañar Eurovisión. Mira, perdona, pero é que no 98 xa ganou Israel con Dana Internacional, que era unha transexual. Así que non sei se daquela lle deron tanto bombo ou lle deron tanta publicidade como a que se lle deu a Conchita Wurst, que eu de verdade eu isto xeina, digo, pero vamos a ver, sinceramente creo que merecía gañar, porque a canción era moi boa. Si, Dana no 98, ves, van de modernas, pero non son. Tamén temos o caso de Berka Serducha, que tamén é un drag ucraniano. Non vos podo poñer a música, pero podo vos poñer porque o porque tamén hai outro fenómeno. Hai outro fenómeno social do que hai que falar. Eu non pensaba falar tanto hoxe. Pero, Melody, estás tirando pedras contra a Eurovisión. Non as estou tirando, eu seguirei amando a Eurovisión a todos os niveis, porque tamén disfruto moitísimo poder analizar a vida social de Europa a este nivel, sabes? É que Eurovisión teno todo para min. Sí, vou vos poñer imaxes. Vou vos poñer. Igual se corto a música, supoño que non terei problema. Esta era a Berka Serducha. Esta era Ucrania. En 2007. 2007, se un día estades aburridos, poñede a Eurovisión de 2007 e aí tedes o resume do que foi a decadencia de Eurovisión e que xa non é. E ollo, non lle estou chamando decadente a Berka Serducha. Nunca na vida se me ocorrería eso. Bueno, en aquel momento sí, era moi nova e moi impresionable, pero ahora a mí parece unha maravilla. Pero aquí hai que falar tamén de outro fenómeno. E é que eu creo, non teño probas, pero tampouco dúbidas, eu entendo, é un modo de coñecer a política, a psicoloxía e a xeopolítica. Hai outro fenómeno do que non teño probas e tampouco dúbidas, pero que estou segura de que en antropoloxía isto tuvose que tratar en algún momento, pero pas que eu agallá que me caeran os cartos do ceo para poder ler todo o que quero, e é que o escenario, calquer escenario, permite cousas que unha sociedade non vai, que unha sociedade culturalmente o mellor non vai a permitir. É dicir, Berka Serducha en Ucrania é moi querida porque se dedica ao mundo da farándula, e no mundo da farándula, e no mundo do espectáculo, e no mundo da música é ben vida e é ben recibida. E Conchita Wurst mesmo, pero probablemente na súa vida diaria, como persoa LGTBI, enfróntase a unha serie de cousas que non encontra no escenario. O escenario é un lugar privilexiado. No escenario hai sociedades que nos poden parecer máis modernas do que en realidade o son, porque o que aparece aí sempre vai no prisma ou velado de que é arte, é expresión. Explícome.
de que é difícil de explicar, pero os escenarios funcionan así. Dicir, Beyoncé pode cantar en body nun escenario, pero ti non podes ir en body traballar. Normal. Entendémolo. Tamén, esa é unha cousa que me faime moita gracia, por exemplo, foi un tema que se tratou con Slomo, o empoderamento da muller. Entón, a tipa está moi empoderada porque vai enseñando as cachas. Pero mira, señora, é que no escenario as mulleres sempre tiveron permitido amosar as cachas ou amosar as pernas, porque senón o Moulin Rouge non existiría, o cabaret non existiría. E todas as que cantaban as folclóricas españolas, que cando daban así con a traxe de cola enseñaban un pouco de pierna, ou Rocío Jurado cos escotes que se poñía en certas épocas. Que me estás contando? Estás moi empoderada ahora por ir enseñando as cachas, pero ti sabes quen é Norma Duval, miña filla. Ti sabes quen é Marlene Mogó, por favor. Esa é outra cousa que cambiou en Eurovisión. Non sei se vos acordades que Alemania unha vez presentouse con un espectáculo ao que invitaron a Dita Von Teese. Dita Von Teese era a muller de Marilyn Manson. Unha desgracia cando se separaron, sabes, caeuse no mundo, pero bueno. Dita Von Teese fai striptease moi elegantes. Tío, un espectáculo de Dita Von Teese non ten nada de escandaloso aos nosos ollos, realmente. É moi cabaret, é moi elegante, non sempre se saca todo, o sea, non Dita Von Teese é bastante soft. E o que fixo en Eurovisión foi bastante soft. Bueno, pois cortaron non, pero buscaron a forma de que non se vira moitísimo en cámara e aí botaron a culpa a Rusia, que non creo eu que fora a Rusia tan así de, a ver, que Rusia leva participando anos en Eurovisión e en Eurovisión vironse moitas cousas, e o de Dita Von Teese non foi para tanto. Entón, claro, entonces despois chega Chanel, sabes, en 2000 non sei que, e te enseña el culo e se cree que es la más empoderada del mundo, pero non inventaches nada, miña nena. As mulleres sempre tiveron permitido enseñar carne no escenario. Hai un sitio onde podes enseñar pierna e pechuga e nun escenario. Que é así. O sea, a min que me digan o contrario, que mo demostren. Non, que a fulanita señora tetas non sei que concerto veo a policía ditigua. Que sei, non teas unhas tetas bonitas, te ofenderías a xente, porque vamos, que as mulleres enseñen... Perdón. Pero isto... Que me digas que estás moi empoderada porque es que lo enseñas todo e non sei que, pues a mí non me parece ser empoderada, non sei. Pero Chanel non foi máis pola letra da canción. Pois sí, bueno, pois unha empoderación o de Chanel. Super, me parece un concepto un pouco... Sí, foi pola letra, foi un pouco por todo, realmente. Outra das cousas que non soporto da actuación de Chanel, pero aí xa teníamos que entrar en que, bueno, podemos ir entrando niso, porque xa verán que ir rematando este directo. Agora, reparando en como España se vende, porque xa quedou claro que Eurovisión é un escaparate tamén para os países, aquí hai dúas posicións encontradas. Os que din que hai que presentarse de certa maneira porque toda Europa ten un concepto de ti que encaixa con iso, poñamos por caso, os italianos sempre presentan baladas aburridas e é o único que esperas dun italiano e botaslle porque, bueno, é un italiano facendo cousas de italiano, o que explica que certas cancións mierdas de Italia quedan terceiras ou cuartas, cousa que eu non entendo. Ala, xa temos un bot no chat. Espera, a ver como se bloquea isto. Juniorem 5.
No, pois non podo desde aquí. Bueno, da igual. Home, Sabrina, 31 de decembro de 1987. Sí, pero mira que o de Sabrina o de Sabrina pasou en España o 31 de decembro de 1987. Pero é que xa pasara en Francia o ano anterior. O sea, parte do espectáculo de Sabrina era ese. Eu sempre vivira, sí, eu sempre vivira coa idea de que o que fixera Sabrina fora un escandalazo e que non sei que non sei que. Sí que tuvo que ser un momento memorable, obviamente, pero parece que era parte do espectáculo, porque en Francia tamén o enseñou, en Alemania tamén o enseñou, en todos os sitios o enseñou. René xa se foi do chat, pero creo que me podería confirmar. O sea que a min con Sabrina caeu como un mito. Teño que ter moderadores, sí, falta fe. A cuestión é porque as bailarinas de Nebulosa sea unha cousa nefasta, pero ver a Chanel e tes pompas e rebotando. E polo que sexa, ninguén lle molestan esas cachas. Pois non molestan, porque as mulleres temos permitido enseñar todas as partes do noso corpo. Entonces, claro, a ver, o de Sabrina, porque ela iba tapada e nun momento destapabas, entonces eso causa máis shock, pero se xa sales enseñando e todo ao principio, cando Marlene Mugó salía en lugar, en plan, prime time, con unhas pezoneras aquí plateadas e unhas borlas, en lugar, nos anos 90, salía así Marlene Mugó cantando. A ver, non fastidies, te estás dicindo que é moi moderno enseñar as cachas. Non, non, non é, é o máis antigo do mundo. O moderno sería ir tapada hasta aquí. Eso sí que sería moderno, pero claro, eso xa, igual, eso xa, decir eso xa me ascribe a certas correntes que non son moi amables tampouco coa muller. Entón, expliquémonos. Nin pouca, podemos vestirnos normal e vender o que temos que vender, que é a voz, que é a boa actuación, que é a técnica, joder. Porque hoxe estive volvendo a ver Slow-mo e tampouco me pareceu tan boa a maneira en que cantou, Si o gorgorito ese que fai aí e tal, pero non me pareceu tan tanto. E de feito, na apertura de Eurovisión deste ano tamén cantou, sinceramente, non lle vexo interés á señora Chanel e agora imos ter que sufrila en todas as recopilacións de Eurovisión, que eu aburrime, había moita cacha. Mira, pois necesitábamos te ti, René, que estábamos a falar aquí de Sabrina. A que Sabrina enseñoulle a teta a todos os países de Europa, que non só pasou en España. A que sí? Bueno, permitido non é a palabra. Vale, permitido non, pero tampouco podemos decir que, vamos, que as mulleres teñan certos problemas para poñerse en bolas nun escenario. Naide se escandaliza, e máis, hasta se disfruta. Que en certas ocasións, dependendo do tipo de espectáculo, sabes, se estás na Super Bowl e eres a Janet Jackson e queres repetir o de Sabrina, pois bueno, igual non era o momento, ou igual sí, ou igual nun concerto de Janet Jackson non iba a ser tan escandalazo. Na Super Bowl, sí, polo que sexa, porque xa tamén tivemos momentos sociais nos que houbo máis pudor con iso. Pero bueno, en Eurovisión, o das señoras cantando en body, eso é un mítico do país do leste. Este ano tivemos moi poucas señoras. Este ano non foron países do leste. Este ano a señora que cantou en body plateado e que me pareceu moi elegante, por certo, nada como de Chanel, foi a de Austria. Austria merecía máis. A de We Will Rave merecía máis. Creo que a escenografía e todo merecía moito máis e precisamente a performance de Austria era que podían ter utilizado os conspiranoicos para falar de conspiración judeo-masónica. E encima, como non vamos falar da conspiración judeo-masónica? Pero non o fixeron. Bueno, en fin, caso, señoras en body sempre hai, é dicir, tampouco é
tal, o sea, o máis espectacular, é algo que temos que reivindicar en Eurovisión, é que as señoras heterosexuais tamén miramos Eurovisión e tamén queremos ver tíos buenos. Non te ofenda, René, tapa os oídos, pero temos o noso dereito, sabes? O René viu a de Austria aí cantando en body, xa se recreou coas cachas de Chanel, é todo moi bonito para os señores heterosexuales, tamén para os señores homosexuales, tamén moito lesbian service. Eu creo que as mulleres heterosexuais neste programa temos pouca o sea, pensan pouco en nós, sabes? Dende que Saki Rubas rompeu a súa camiseta no escenario, que non sei se o fixo adrede ou foi nun arrebato, non volvimos ter unha cousa así. Bueno, Semmelroff, porque era un pouco guapete, podemos dicilo. Sí, señores guapetes temos. Pero faltanos heterosexual service for ladies, please. Sí, é moi curioso. É moi curioso, Cris, que precisamente se vendera a Slomo como a super novidade, cando realmente pois é o mesmo corpo hipersexualizado, obxectualizado, que, bueno, está boa. Se canta ben, dá igual, se canta mal tamén dá igual. Un pouco así. Entonces, volvo a repetir, necesitamos heterosexual service for ladies, please. Nunca contentas. ¿Qué preferimos? Homes en strings ou nada? Pois mira, eu creo que bueno, iso xa é cultural e cambiará co tempo. Agora mesmo, as heterosexual ladies creo que con homes en string non disfrutamos, o noso a nosa maneira de considerar o interese erótico nos homes é un pouco diferente. Non somos tan carnais como os homes. Pode ser algo cultural ou pode ser algo biolóxico, non o sei. Hai que esperar 20, 30, 40 anos a ver como evolucionamos. Pero agora mesmo o que sería o female gaze, a mirada femenina sobre o de desexo sobre o home non ten nada que ver coa maneira en que os homes miran ás mulleres. É outro constructo, é diferente. É que está de moda ese discurso de empoderamento, como ben dis. Digo claro, requerimos Henry Cavill. Tamén. Pero bueno, tamén hai señoras ás que lle gustan os tirillas, non é todo Henry Cavill, que parece que de Henry Cavill vai te abrazar e parece que vai facer zume de laranxa contigo, sabes? Por moi suave que sexa, xa parece isto, revéntate. Non sei por que acabei falando destas cousas. Por tanto, faltando, pero estamos falando dun concurso de canción ou que non é de extrañar que se desfase coa cousa da Eurovisión. Sí, vale, veña, vamos seguir falando do concurso. Como poden falar tanto de Eurovisión? Van 2 horas. Vou durar, este directo vai durar tanto como Eurovisión. Bueno, por onde iba eu? A maneira en que se venden os países. Entonces, tiñamos os que consideran que cando te presentas a Eurovisión teste que encaixar nesa idea que o resto de Europa pode ter de ti ou podes ir por libre. Eu son das que opina que hai que ir por libre e que, por exemplo, España é moito máis que o que se vende. De feito, Europa creo que sabe que España é moito máis do que se vende, aínda que non me queda claro con un dos comentarios que fixo Petra, que era a presentadora este ano. Pero imos a iso. Por que Chanel escolleu vestir unha torera? Porque España son toros.
Por que Blanca Paloma? Que cousa máis española. De feito, houve xente no ano das Tanxugueiras que dicía que Blanca Paloma era música española. Pero vamos a ver, almas de pito, as Tanxugueiras son españolas de nacionalidade. Que eu saiba, non? Entón, a música que se fai en Galicia, a música que se fai en Asturias, a música que se fai en Cantabria e a música que se fai en Murcia son tan españolas como a música andaluza ou de corte andaluz. Pero é que hasta os propios españois teñen esta consideración de que hai algo que é español. É moi ridículo, porque ti a un francés ou tú a un alemán diceslle que ser alemán é levar pantalóns de cuero ou lederhosen e comer Wurst, e vanche dicir que non, que iso é cousa dos bávaros, que, bueno, que sí, que representa un pouco a Alemania, porque todos comen Wurst, pero que a Alemania é moito máis que iso. Todos teñen claro iso. Bueno, pois os españoles non. Españoles é toros, sevillanos, música andaluza. Xa nesa tríada costoulle entrar á paella, que é valenciana, e costoulle entrar, pero entrou. Entrou porque sabe ben a paella. Entón, é moi ridículo. E, de feito, é tan ridículo que quen deu as puntuacións foi Soraya Garnelas, alias Pollella, e fíxoi dende unha playa mal iluminada pola noite. Entón, Petra dixolle, que? Porque en España fai bo clima, non? Entón, a outra dixolle algunha ridiculez, non? Porque xa non é só que vendas o país na actuación, é que tamén vendes un pouco do país cando saes a dar as puntuacións. É que hai que vender de España? A playa, e o sol, e os toros. Moi castizo e mucho español. Pero iso non queda aí. É que, ademais, o festival co que se selecciona a canción de España non é o Oviedo Fest. Non é Ourense Fest, que podería, porque o alcalde de Ourense seguro que se apunta. Non é Santa María da Cogolla Fest, é Benidorm Fest. Porque ese festival, eu non sei como decidiron organizalo, pero non o pensaron para vender a España, pensárono para que teña un nombre internacional. E que conocen os guiris, porque Europa, porque para os españoles o concepto Europa non existe, existe o concepto guiri. Os guiris que coñecen, Benidorm, xa está. Entón dixeron, bueno, poñemos Benidorm Fest porque coñéceno todos os guiris e así que quedanos un festival así un pouco como San Remo. Pero, chico, ti non podes ser San Remo, que San Remo é toda unha institución en Italia. San Remo é máis vello que Eurovisión. Eurovisión inventouse baseándose en San Remo. O sea, entonces, Benidorm Fest. Entendedes ata onde chega o nivel de vender unha idea de país? Chega hasta crear un Benidorm Fest. Porque hai que vender playa e ter algo que lle sone aos guiris. Non é Europa, son os guiris. Cousa que é moi triste, moi triste. Porque a súa estilista era falala de Drag Race e era o punto folclore alimentando o monstro. Cancións de merda para poñer no coche den igual mentras haxa espectáculo de homes en bolas e mulleres, pois así non debe ser Eurovisión para min. A ver, René, que estábamos de broma. Claro que Eurovisión non debe ser iso. Claro que Eurovisión non debe ser iso. O que todo o mundo quere de Eurovisión é que haxa unha final na que non sexas capaz de decidir que canción é a que máis te gusta, cando tes moi claro non é divertido, e tamén queres que te entreteña vendo, porque esa é unha das cousas que cambiou con Eurovisión, que agora todos temos o sea, a retransmisión en televisión cambiou, temos HD, os espectáculos que se poden montar
con luces, con proxeccións, con incluindo elementos como o lume e tal, son moito máis... O sea, a tecnoloxía é maior que en 1950, que nos 70, que nos 80, que nos 90. Eurovisión sempre vai intentando implementar novidades de escenografías. Este ano cambiaron a maneira en que se retransmitiu, utilizaron outro sistema, que é o sistema que se utiliza na Super Bowl. Saliulles un pouco mal en algúns cortes, pero bueno. O sea, intentan estar sempre en tecnoloxía punta. Inténtano. E iso tamén, o sea, tampouco é un intento baladí. É dicir, o que aí se experimenta, despois vais implementar nas televisións que forman parte da rede de radiodifusión. Entonces, non é só que se fai para ese momento puntual. É moi interesante, é como un campo de experimentación, ou como o culmen de toda a experimentación do ano. En fin, é que ten moitos aspectos. Non serve nin para país. Si, pollo en tutú. Bueno, entonces, eso é que España, o sea, España ten que cambiar. Pero a consideración que ten a delegación española dentro da RTVE teñen que cambiar a maneira en que ven o festival. Pero é que é peor que iso, porque hai que cambiar a maneira en que ti ves o teu propio país. É moi grave que se diga, que pensen que unha canción en galego non pode representar o país. Home, mira, está aquí René. En Francia, que son os gabachos centralistas de mierda, con perdón, pero sono, teñen unha política lingüística de unificación non moi amable coas linguas minoritarias. Francia presentou cancións en bretón. Francia chegou a presentar unha canción nun idioma das Antillas, no que non entendía naide. O sea, Francia, e aquí volvemos a esta cuestión de que o que está aí no escenario non representa a política do país, é precisamente isto. Ti, se te basas só nas cousas que se presentan a Eurovisión e tiveras que extraer unha idea de como é Francia, pois dirías que é un país que non ten ningún problema coas súas linguas minoritarias. De feito, presentounas. De feito, o corso presentaron unha vez, foi un cantante corso cantando en corso. Perdón, pero os corsos poñen bastantes bombas. Son bastantes violentos defendendo a súa independencia nacional como corsos. O sea, eles non son franceses, eles son corsos. Pois un corso cantando en corso representou a Francia un ano, non houve ningún problema. En España non poideron ir ás Tanxugueiras. Pero, en serio, é que é de risa. É o que aprendes, estou de acordo. Claro, mas René confirmará. Os corsos, mira, os corsos son un pouco mafiosos. Espero que non me este escoitando ningún corso. Isto contou, obvio, el conoce mellor ese país. Perdón, Córsega non é Francia, xa o sabemos. Os corsos son corsos. Son moi proteccionistas tamén. Ti non podes chegar a Córsega e dicir vou poñer aquí unha empresa, porque si, un vídeo español chega aí con cartos e poño aquí a miña empresa, porque si, non che van deixar. Van a reventar. Son moi así. O sea, ese é o nivel. Sen embargo, Francia non tivo ningún problema en enviar a un representante corso. Porque en España temos problemas a hora de mandar en catalán, cantando en catalán. Cal é o problema? O sea, hai un problema nacional a hora en que concebimos o país. Entonces, ou que se queden, que nos deixen marchar, que nos den a independencia, ou senón que traguen. Digo eu.
Non falo de... Ah, que non falas de Córsega. Que? E creo que con eso é todo o que tiña que dicir de Eurovisión, pero non falei nada da final de Eurovisión, nin analizamos o suposto ritual satánico, pero levo aquí 2 horas e ainda non estades cansados de min. Non falo de corzos en animal, sen. Corsos. Ai, claro! No, claro, claro, no, xa entendín. Que non falas de claro, no, xa entendín, porque ti xa entendín. Sí, xa falei iso noutro momento. Rituais satánicos, pois non sei, pero cando vou facer? Porque agora xa se vai pasar a febre eurovisiva. Pero haberá que falar de Carlos III e o seu famoso retrato, pero te farei, eu que sei, fago directo este fin de semana se fai falta. Que vos parece? Iremos deixando por aquí o tema eurovisivo, non? Espero que vos gustara, espero que aprenderades, espero que vos resultara interesante. É que tantas cousas se poden contar de Eurovisión. Son 50 anos. 50 non, son máis anos. Tendo 56, cantos anos van? Podería calculalo por a idade do meu pai? Sí, vou coller a calculadora, pois obviamente. 68 anos. E a única interrupción que houbo nas emisións foi o ano da Covid. Iso quere dicir que hai moitísima materia que analizar. E non só o referente ás finais, porque se un se quere meter en profundidade, tería que entender tamén o panorama un pouco político. Non porque Eurovisión sexa algo político, senón porque inevitablemente as políticas dos países acaban influindo un pouquiño, como vimos, como contei no caso de Azerbaiyán. Algo que non dixen, por exemplo, é que, vale, agora temos moito revuelo con Israel, eu sei que é un tema que preocupa, que é grave en moitos aspectos, non só pola moral ou ética de Israel, senón porque a xeopolítica dese lugar é moi complicada, é moito máis complicado que decir Palestina libre, o sea, moitísimo máis complicado que iso, non é para nada sinxelo chegar a unha solución aí, e as solucións cando se quixeron plantear pois tampouco chegaron a nada, entón é moi complicado. Por que dicía eu isto? Sí, porque bueno, agora armouse o lío con Israel, armouse no seu día con Rusia, hasta que Rusia se foi, tamén porque, home, bombardear un país que tamén forma parte da Unión de Radiodifusión, pois ten que ter as súas consecuencias, digo, pareceme lóxico. Pero, por exemplo, non houbo tanta polémica nos anos 80 cando Francia facía probas nucleares, non? Como comentaba antes René. Non houbo tanta polémica cando houbo a guerra de Irak no 2003, Inglaterra e España entraron. Non houbo polémica con Inglaterra este ano porque a principios de 2024, na primeira semana de xaneiro, estivo bombardeando Yemen con a axuda de Estados Unidos. Entonces volvemos á cuestión, é que igual nos estamos apuntando a temas que son de moda e realmente darnos igual o que pasa en Yemen, darnos igual o que pasa na fronteira de Bangladesh, darnos igual de Pakistán, darnos igual Turquía tamén ten unha historia con tintes de xenocidio en algúns momentos, pasados e actuais. Danos igual que na China haxa unha persecución aos iogures
bastante grave, non? Incluso xa non só con campos de concentración, senón con esterilizacións masivas, por exemplo. Todo iso está pasando no mundo. Todo iso pasa todos os anos. Raro é que algún país, pois iso, que este aquí na Unión de Radiodifusión non este tratando con armas e non este con todo. Sin embargo, só se arma o escándalo con certa cousa. Claro, o tema está candente, claro, o tema é grave, pero sempre pasaron cousas así. Non somos máis éticos e non somos máis morais. Volvo a repetir, Inglaterra bombardeou Yemen. Naide lle fixo un escándalo a Inglaterra. O que está pasando ali é grave tamén. Casi tan grave como o que pode estar pasando en Israel e Palestina. É que Milei non pode estar en todo. ¡Ala! Eu creo que estás reconsiderando o teu amor por Eurovisión. Non o estou reconsiderando. Non o estou reconsiderando. Porque mira que bueno paso eu analizando todas estas cousas. O sea, quero dicir, eu tampouco son da conspiración de hai unha conspiración que nos queren manipular a través de Eurovisión e todas estas cousas. Eu creo que sí que é verdade que hai certos grados de manipulación de información, obvio, pero en todos os xornais, en todos os chismes informativos, obvio que o hai. E obvio que Eurovisión pois ten certos sesgos, claro que o ten, pero pareceme que é tan difícil controlar a tanta xente que eu creo que o que acabamos vendo aí realmente é o reflexo da sociedade que temos, é dicir, vir facerse o reivindicativo para ganar likes, falo co tema de Palestina, pero falo con calquer outro tema. Iso é o que pasa en Eurovisión. Eurovisión é o gran escaparate, onde mellor podes quedar, non? Esta necesidade continua que temos, que creo que non había antes, ou igual sí, pero esta necesidade continua de poñernos medallas e chapitas, é que de feito chegas a ser ata sospeitoso de non ser boa persoa se non levas as túas medallas e as túas chapitas ou non o dís públicamente. Iso é algo que pásame. Eu non sei que día foi en Twitter, non sei que dixen, e alguén empeñado en que eu dixera pois que a quen votei, porque claro, eu como non andiven facendo por aí campaña aberta a certo partido como andou todo o mundo, pois entonces eu xa son sospeitosa de non sei exactamente que, porque xa é peligroso ser sospeitosa de non votarlle a ese partido ou ser sospeitosa de votarlle a aquel outro partido. Entón, parece que para non vivir nese perigo constante temos que levar todos a chapiña do moralmente correcto e dicir, non, eu son aquí unha santa, eu penso así tamén porque sí, porque tal. Estamos vivindo nese mundo, eu non sei se é un mundo de autocensura, se é un de censura real sí, porque hai intentos claros, René que dixo, ólala, estou de acordo cos que estás expresando. Ai, René que dixo, ólala, e Cris que di, estou de acordo co que estás expresando porque tamén o penso e pareceme de moito sentido común. Sí, entonces, chega un momento no que xa non podemos expresarnos libremente, porque sempre temos a sospeita de ai, vaime caer a chapiña, vanme a quitar, que vai pasar? Entonces, collémola ao mellor sen pensar moito, ou se pensar se estamos sendo coherentes co resto de cousas que facemos na vida, eu que sei, non sei, iso xa é filosofía moi complicada, pero o das chapiñas sí que é verdade, cada vez se exixe máis e sí que sobrevoa sempre o aire de sospeita se intentas non se intentas intentar ser obxectiva, intentar non ser parcial.
ás veces consigues e outras veces non. Podes intentar ser parcial e ao final non selo. Por exemplo, Eurovisión Love. Sí, bueno, eso, como parece que dá vergonza ver Eurovisión. Sí, no, dá vergonza dicir que che gusta ver Eurovisión, porque ti xa sabes que o que vas ter de resposta prácticamente é ai, esa atrapallada que non sei que, non sei canto. Sen embargo, ao día seguinte todo o mundo vai preguntarche que quen gañou. Entón, vivide en coherencia. Vivide en coherencia, meus amigos. Se estades interesados por saber quen gañou e se estades seguindo todo o cotarro de cousas que pasan ao redor de Eurovisión. Entonces, disfrutad de Eurovisión, permitidevos eso. Non estades vivindo en coherencia. Non estades vivindo en coherencia con vos, estades sufrindo, estades vos negando a ver Eurovisión e disfrutala, cando realmente sí que vos interesa saber quen gaña, como pasan as cousas, pero despois negadesvos ese momento. Pois disfrutade, non pasa nada. Non pasa nada porque o mundo non vai cambiar. O mundo non vai cambiar. O mundo cambia cando ti saes pola porta e fas actos vos, sen publicitalos. Como decía Hannah Arendt, a bondade fais en silencio e fais en comunión cos outros. Ti para ser boa persona, non pode ser un eremita. Ti as cousas boas, a axuda que prestas ao mundo ou que das ao mundo, daslle a outro. Ten que ser algo social, pero non algo publicitado. Se o estás a facer por likes ou por inflar o ego, non é bondade. Non o estás a facer porque che sae de dentro. Se estás por aí berrando Palestina libre, pero non tes nin puta idea de como se chegou a ese problema, entonces non estás facendo un acto de bondade, estás facendo o palurdo. Perde 3 horas, entérate de como era o asunto, cando estés seguro de que o asunto é así, ti sale xa, berra o que queiras de Palestina libre. Hai moita xente que vai por aí que non sabe nin o que son as... En fin, Palestina libre ou Yemen libre ou Bangladesh, lo que queiras, ou Tíbet libre ou o que sexa. Perde un pouco de tempo en enterarte do asunto e despois xa fai o que queiras. É como acampar na UCM, pero vamos a ver, sabes, aparca no medio da M30, colapsa Madrid. Se queres protestar por algo, colapsa Madrid. Pero facer unha acampada na UCM, ali que non pasa nin Dios, no campus da Moncloa, a quen lle molestas? Queres facer o hippie? Fai o hippie. É que, joder, é que non saben nin protestar, é que vou ter que ir a organizar esas manifas. Me cago en tal. É que vaya merda de antisistemas que temos en España que non valen para nada. Non, van facer a acampada en casita, porque isto... Campus da Moncloa, non sei se o coñecedes, pero ten os edificios moi diseminados, hai moitas áreas de xardín, non hai moitísima xente que pase por ali e non está no centro de Madrid. Tens que coller un autobús, 10 minutos ou así, estás no campus da Moncloa, está todo bastante diseminado, o sea, ali non estorban a ninguén. Ti queres protestar de verdade, pois ponte diante do Palacio Real, sabes? Ou vaite á Plaza de España, ou corta a Castellana, pon a tenda no medio da Castellana. Pero no campus da Moncloa non. Se sales en televisión, bueno, que? A ver, pasaches 2 semanas de camping, eses non están protestando, eses están 2 semanas de camping, lejos de los papás, e fumándose petas e pasándoselo bien, non me fastidies, verdad? Ego, meteorito, pero Melody, tes cero fe na humanidade, eu ningún. E logo se tamén están acampados. Perdemos a Melody. Non, cortouse isto, non me perdistedes. Espera, a ver, recortade esta parte do directo e mandádellelo aos da USC e aos da UCM. Facedeme o favor.
que vayan facer a acampada a un sitio a donde estorben. Iso, cando se fixo a acampada en Sol, fixeron moi ben, porque era Sol, que é o corazón de Madrid, e é o quilómetro cero de España. Vale, non molestaban moito porque non cortaban o tráfico, pero tampouco era agradable pasar por allí. Non estaba, eu estaba en Alemania, vale, estou falando un pouco do que vin en redes. Pero chama moitísimo a atención, incomodaba aos veciños, incomodaba ao goberno, se abría portadas e tal. E agora faz unha acampada no Pinar da UCM, a quen lle importa? Pregunto. Se estás a tomar por saco da cidade, que non estás nin no centro de Madrid, Dios mío, que quen te vai ver aí? Os profesores que te animaron a facelo porque sodes todos moi políticos e moi anarquistas e moi antisistema, moi anti non sei que. Que o que vas gañar é un 10 no exame final. Ti non fuches aí loitar pola liberdade de Palestina, joder, non mintas. Estou de acordo, pero non digas de X cousas a X xente. Existe nada zapillo co dinosaurio. Bueno, en fin, xa levades moitas horas aquí aturándome, xa non sei por que me aguantades, vou meter aquí o mamut. Vémonos nalgún outro directo, porque supoño que agora teño que analizar, teño que facer os análisis dos rituais satánicos, por favor, obviamente. Isto quedoume aí pendente. Entonces, nada. Pero espero que vos gustara. Parece o pai. Nada, espero que vos gustara, que o pasarades ben. Sinto moito, a min houbera me gustado poñer música e todo iso, pero como non se pode, entón si xa vos dábamos aquí xa 12 horas, xa facíamos maratón. Nada, vémonos no próximo directo. Moitas gracias por estar. Sí, no, poño o mamut agora. Teño aquí mamutiño, Respecto aos mamuts. Aos que acampan para facerse vacacións de 2 semanas no ECM, pouco, pero aos mamuts, todo.